Que
que nós chamámoslle sin tutelo non hai nada, porque eu creo que todos os xóvenes xa non vos dixo nada, pero os que tedes fillos e netos como a mí, sabedes que agora, antes, por exemplo, ibas ao ambulatorio e ti de quen vas sendo, de quen ves sendo, e quen é tua nai, eu son fillo daquele, había conversacións. Hoxe vas ao ambulatorio, séntaste, solo isto, estás na casa, ven a miña filla, Vanés, pero vente comer. Espera, estoy mandando un WhatsApp, me cago na cona, ahora non se fala nada, entón vamos a botar unha sorpresa.